Saludos vendidos, lunes 24 de novembro 2014. Proseguimos con los campos de fútbol, traéndolle esas mellores imágenes. Un fin de semana na preferente, na primeira, outra fin de semana na segunda regional e moi pronto tamén na terceira, porque aquí estamos a cubrir grupos 16 e 17. Como sempre, saludos Daniel Fernández. Comenzamos ca preferente sur, moitos goles en Valdeorras, nada máis e nada menos que 6, o Celtic en 2 ao Barco. Empatan Bahía Arenteiro. Empatan a ceros tamén Berín Erizana. Gaña pola mínima 2-1 Alerta Navia a Pontellas. Gaña Unión Deportiva Tis unha vez máis en bo momento equipo de Curiel 3-1 a Pontevedra B, que se funde cada vez máis. Mondariz 3, Portonovo 3. 6 goles nas Lagoas, cos nosos compañeros Ruber San e Sandra dende Mondariz, os compañeros da Rodio. Gondomar 4, nas Gallandas 1 para Villalonga. Lalín 3, Sume Sigues de Lalín, que vai camiño outra vez para poñerse arriba nos postos que dan ascenso a terceira división. 0 para Nogueira. Estradense 2, Marcón Atlético 0. Mal se lle poñen as cousas cada vez máis ao equipo de Carles. E Porriño 3, Valladares 1. En gran momento o equipo de Lourambal. Clasificación sigue, pero tan só un punto. Atención, o Lalín pisa os talóns o Portonovo. 28 para Portonovo, 27 para Lalín. 26 Barco, aí arriba xa está o equipo de Valdeorras. Tamén está cuarto unha vez máis o Porriño Industrial, que empezou ben, tivo aquel baixón, pero outra vez leva unha racha de equipos que están por diante e que están perdendo, e o Porriño está a gañar. 24 para Porriño, puntos empatados co Berín. Céltica 23, 20 para Unión Deportivo Ateos Estradense. Villalonga, Valladares con 19 tan só Gondomar. 17 para Arenteiro Mondariz, 16 Alerta Navia, 13 Marcón, 12 para Nogueira. O Pontella sigue con 10 puntos porque Orizana non foi capaz de gañar 9, pero cúrtelle un punto máis. É dicir, que a tan só un punto está o Pontellas dos postos de descenso. 7 para Bahía, 5 para Pontevedra B. Vindeira xornada. Villalonga Mondariz, Pontellas Bahía, Celtic Alerta Navia, Nogueira Berín, Valladares Atios, Marcón Atlético Gondomar, Erizana Estradense, Pontevedra B, Lalín, Portonovo Barco e Arenteiro Porriño. Vamos con os consellos a volta a primeira autonómica, grupo 5. Isto é minuto 91 Galicia. Cuidaremos de ese día como si fuera nuestro. En Catering Alfonso hacemos de tus convenciones algo muy personal. Disponemos de bazos en Galicia y Portugal. Catering Alfonso, déjalo en nuestras manos. Bueno, pues ya estamos na primeira autonómica. O grupo 5, como sempre, aquí nos dan dos marcadores, casi máses de fondo. Hoxe teremos o partido, o remate, verán os goles, as declaracións dos xogadores do Tebra. Diego Isma, por parte do Budiño, falou Javi, goleador, e Cardoso, adestrador que estuvera no Alpinista, este ano equipo de Tomiño. Falaremos ben entendido dese partido, con victoria do cadro de Tomiño. 1-2. O remate dos marcadores. Vamos ca primeira autonómica. Sporting Guardes 2, Grove 1, Candeán 0, Salvaterra 2. Mira onde vai gañar o cadro de Losada tras perder en destros cas nosas cámaras o pasado fin de semana. Gañan nun campazo. Non é fácil gañar no José Costas. Pois aí vai a gañar o equipo de Salvaterra, que xa dixen outro día, xoga moi ben, tivo moitísimas ocasións, unha veces os defensas do Caldas e outras pois o porteiro Toño. Por aquí está unha vez máis o equipo de Losada dando unha alegría aos seus afeccionados. Algo que non fai o Louro de Tabeiga, que gañou o primeiro partido pasada fin de semana, pero bueno, perdeu co de arriba, co líder, co do Maio, que Sume sigue. Louro 0, do Maio 3. Perdeu San Esteban de Beade ante Unión Dena 1-2. Perdeu Moaña 0-1 tamén, novedade, co Cruceiro. Caldas 1, Campo Lameiro 0. Nos decían os de Caldas que o seu objetivo é ascender a preferente. Pois aí van sumando 3-3 a pasada fin de semana. Este domingo 3, Velus 1, Chain 2, gañan os da Gándara. Caselas 1, Gran Peña 0, pola mínima. Gaño equipo derribada e empatan Marín e Xuventude de Cambados. Desta maneira a clasificación, o do Maio sigue líder indiscutible. 28 para Moaña, 24 para Caldas. Aí está o Caldas, o equipo pontevedrés,
seguindo a estos dous equipos que están por arriba. Candeán 23, 21 para Caselas, 20 para Sporting Guardés, 18 para Grove, 17 para Salvaterra, 15 Cruzeiro, 14 Beluso, 13 Chaín, Cambados, Dena, Gran Peña, con 11 Campo Lameiro, San Esteban, 8 para Louro e Marín 5. Estos dous últimos descenderían. Vamos ca próxima xornada. Chaín Gran Peña, Cruzeiro Caselas, Grove Moaña, Salvaterra Sporting Guardés, partidazo en destros, Campo Lameiro Candeán, Cambados Caldas, do Maio Marín, Dena Louro, Beluso San Esteban. Uns consellos, entramos na segunda regional, Grupo 13. Señoras y señores, bienvenidos al mejor pan de Porriño. El de siempre, el de leña. Paso a nivel, de nuevo, con los de siempre, con los jefes. Cuarta generación. Pastelería, panadería y también cafetería. Paso a nivel, los de siempre, para siempre. Bueno, pues ya estamos na segunda regional, Grupo 13, o partido de hoxe, deste luns, o partido de onte domingo, grabado polas cámaras de Minuto 91 Galicia, como sempre, as imaxes en alta definición, pero vamos a tener que mandar unha mensaxe a todos aqueles que teñen que dar o fluido eléctrico para que haya iluminación no campo de fútbol. Falaremos tendido deso unha vez rematen os marcadores. Algún ten que chegarlle as nosas verbas para dunha vez por todas poñer alumeado nas reloas. Dito e falado dentro dos intres. Antes vamos cos marcadores. Perde a Juvenil de Ponteareas na casa. En Pardellas 1-2 ante a Neves. Empata a Unión Deportiva Mosco Rivera 0-0 nas Baloutas. Tiña ocasión aquí a Juvenil de engancharse ao equipo de Antón, pero non foi así. Arbo 0, Progresista 2. Este equipo cada vez dá máis alegrías ano tras ano. Ten bo equipo, o equipo presidido por Manuel Fernández. Tomiño 2, Tide 1. Un dos derbis tamén do Baixo Miño. Ribadrouro 0, Sinzun. Gaño equipo de Maceira na súa viaxe ao Santa Columba. Cañiza 4, Caldelas 5. 9 goles nada máis e nada menos arriba na montaña. Goián 2, Alerta 1. Volta a perder o equipo de Alerta na súa viaxe a un campo difícil como o do Goián. Perde o Alpinista 0-2 ante o Oiense. E este a clasificación tras estos marcadores. A Unión Deportiva Mos sigue líder 27, un punto. 25 para Juvenil. Perder un partido pondríase de líder o que lle precede, que o equipo ponteariano. 23 para Goián, aí arriba xa está. O Bodiño sigue cuarto con 18 puntos. Neves 17 quinto. 16 para Progresista Alpinista Caldelas. 15 Tide Tomiño. 14 o Xinzo. Temos con 13 puntos a Rivera Oyense, con 12 Arbo. Tebra con 10 o Riba de Louro e pechan a táboa Cañiza, Alerta 8-7 respectivamente. Vindeira xornada. Progresista Juvenil, partidazo. Neves Mos, outro partido bo tamén. Rivera Tomiño, Tide Riba de Louro, Xinzo San Salvador de Budiño, Tebra Cañiza, Caldelas Goián, Alerta Alpinista, Oiense Arbo. Tras uns consellos entramos na terceira regional, Grupo 16, Grupo 17. Es la cafetería Crisis 08 en Sanguiñera. Y este domingo abrimos para ti. Ven a vernos. Crisis 08, cafetería en Sanguiñera. Este domingo abrimos a partir de las 4 de la tarde. Bueno, pues ya para rematar, antes de ir co partido, San Salvador de Budiño 1, Tebra 2, xogado onte domingo. Vamos ca terceira regional, como sempre, achegándonos a estos campos de fútbol moi pronto, seguro. Chapela 1, Donas 1, Moledo 1, Miño 5, Mosende 1, Peña Chapela 4, Coia 1, San Roque 1, Baleiros 0, Nieto 2. Descansou Fortuna de Vigo. Clasificación 21 Chapela, 20 Nieto, 19 Baleiros, 18 Miño, 15 para Donas, 13 para Mosende, 11 Peña Chapela, 8 para San Roque, 7 para Coia Moledo. Pecha o Fortuna con 0 puntos en clasificación. Vindeira xornada, Fortuna Chapela, Donas Baleiros, Nieto Moledo, Miño Coia, San Roque Mosende. Descansará o Peña Chapela. Vamos co outro grupo, este 16, vamos co grupo 17, onde están encadrados moitos filiais. Foron os marcadores estes. Perdeu Atios, vi, no Carballo, xogado pola mañá ante son Juan de Rubíos, iso que tiña bo equipo segundo as informacións que nos chegan. Vila Sobroso 2, Nes Pereira 0.
Bueno, o Louredo voltou a perder esta vez co Covelo 0-1 na casa. Me decía o amigo Juan que esta vez sí que enganchaban partidos seguidos de 3 en 3. Pois non, esta vez trocouse. Castelo 0, Caselas B 1. E Atlético Villar 0, Pontellas B 1. Descansou Cultural Areas B. Clasificación: Pontellas 23 puntos primeiro, 20 Vilasobroso, 19 San Juan Atios B, con 14 Castelo, con 13 Caselas B, con 11 Villar, 7 para Areas B, 6 Nes Pereira, 5 Covelo, 3 Louredo, Farolillo Vermello. Próxima jornada: Pontellas Castelo, Caselas B, Atios B, duelo de filiais, San Juan Louredo, Cultural Areas, Villar, Covelo Vilasobroso. Descansará una Esperira, señoras e señores. Despois dos consellos, quédanse a compartido San Salvador de Budiño Cebra, partidazo no novo campo das Reloas. Será despois dos consellos. Nel Fernández presenta Minuto 91 Galicia. Sonan os tambores, son o silbato, se ateñen de fondo o partido. O partido da xornada, como sempre, de Minuto 91 Galicia. Onte tocoulle o Budiño. O Budiño recibía o Cebra. Un Budiño que está cuarto, un Cebra que estaba 16º, subixa 2 postos, pero o Cebra que nos deparou unha tarde de gran fútbol en as Reloas. As novas Reloas son novas instalacións. Césped novo, artificial. A grada rexeitada. O bar novo, con pedra de porriño. Pero todo isto lle falta algo: iluminación. Bueno, pois o partido que se disputou nas Reloas, como decimos, ainda non están colocados os focos. Non se engañen vostedes, cando ahora vayan a comprobar las entrevistas, que teñen moita iluminación. Esa forma parte das nosas cámaras en alta definición e os focos para os que levamos baterías, porque senón consumiríanos casi que en cada entrevista de 15 minutos todas as baterías. Desto saben algúns e moito dos que traballan con esta parafernalia audiovisual. Partido da primeira parte, guante do Cebra de Tomiño, arroupado polos seus numerosos aficionados. Ao final falamos delo, co seu adestrador, o que fora do alpinista Cardoso, que nos decía que teñen 400 socios e que, bueno, cada partido unha festa. Pois imagínese vostede como pode ser esa festa en Cebra. Onte moitísimos aficionados, moitísima xuventude arroupando o cadro do Cebra. De aquí a Noraboa para todos elos. Por os budiños, xa yo dixemos máis dunha vez que teñen unha gran afición xa en Cataboy, en terreo de terra, sempre repleto cada domingo. Daba gusto achegarse, como sempre. Boa disposición para con Minuto 91 Galicia, algo que debían de facer outros equipos. Vamos xa cos goles, que foron os de Diego Isma. 0-1-0-2 para o Cebra. Adiantouse na máis es comenzar o partido, cando aínda non se posicionaron no terreo o equipo de Lolo. Recibiu xa o primeiro mazazo, ese gol de El Diego a centro de córner. Unha melea en área, foi máis listo que todos Diego, que logo abandonaría o terreo para dar paso a outro dos seus compañeros. O 0-2 na segunda mitad de Isma. Houve aí un penalti dubidoso, penalti que o van a poder comprobar si é ou non. Nos deixamosles as imaxes. Para eso se está o colexiado encontro, que expulsou con tarxeta vermella directa ambos os dous adestradores. A Cardoso, por decirlle que había un xogador do Cebra tirado no terreo de xogo. Eso foi o que nos declarounos o colexiado, non sei o que puxo na acta ao final do partido. E tamén expulsado Lolo por parte do San Salvador de Budiño. Moitos nervos, algunhas entradas a destempo, puxos un pouco quente o partido. E o Víctor, aquí teñen unha resumen dese partido, o gol tamén de Javi, faltando 5 minutos para os 90. O Budiño puxo todo do seu punto honor, pero non chegou o empate como mínimo. Así que 1-2, o Budiño sigue cuarto, 2 postos sube o Cebra, que estaba 16º, pero por fútbol non ten que estar aí abaixo. Encantounos este Cebra. Pois así que con este resumen do partido, e unha vez máis, a luz, por favor, que se faga luz nas Reloas. Saúdos de Abel Fernández, ata o vindeiro fin de semana. ¡Vamos, Budiño!
lleva! ¡Vamos! ¡Vamos el Budiño! ¡Que hostia! É unha empresa galega 100% daqui, da terra. A Cancela. Multiprezos no Porriño. Veñan mercar de luns a sábado. Textil, calzado, menaxe, bisutería, decoración e todos os regalos para estas datas do Nadal e Reis. Somos Multiprezos. Somos a Cancela. Somos galegos. Estamos na Rúa Domingo Bueno 130 do Porriño, a Pontenova. A Cancela. Ven mercar nunha firma galega 100%. Café Bar Simplicio no Porriño. Comer, cear e disfrutar do momento. Coñecido por todos os peregrinos camiño da Catedral de Santiago. O Café Bar Simplicio vos desexa boa viaxe, peregrino.
Bonito, ¿verdad? Y ahora, porque no lo ves por dentro, te va a gustar mucho más. Es Casa Celso, ahora con nueva gerencia. Hemos abierto ya para ti. Ven a disfrutarlo. En un entorno natural gallego, en Couso Gondomar. Casa Celso. Abierto de lunes a domingo. Y los domingos cocido. Reserva ya tu mesa en el 647 24 32 39 y 619 36 46 42. En Couso Gondomar, tu casa Celso. Muy pronto Alonso Serodio inaugura oficina en Puxeiros, Vigo. Pero de momento, infórmate en nuestras oficinas de Porriño y Sanguiñeda. Alonso Serodio, nos adecuamos a tu bolsillo. Ven e infórmate. Alonso Serodio, tu seguro. Nel Fernández te guía por el laberinto deportivo. Bajo la dirección de Fernando Martínez Sena. Vía Gestiona Radio Galicia. Así la preparamos. Así la decoramos. Y ahora que está hecha, la saboreamos. Bienvenidos a Italia. Da Luigi, la pizzería Nazios. Ven a conocernos, te gustará. Pizzas tradicionales de Italia. Pastas artesanas. Infórmate en el 651 597 740. Da Luigi ya está en Nazios. ¡Benvenute! Restaurante Astur tiene la mejor sidra de Asturias. Amplia terraza y gran aparcamiento, como en tu casa pero en Astur. Restaurante Sidrería en Urambal 28 Torreiros.
¿Te lo quieres pasar en grande? Jugar a los dardos, la Liga Gallega. Jugar al futbolín. Con wifi gratis, terraza. Abierto de lunes a domingo. Y está en Torneiros, Cafetería Cherokee. Los viernes y sábado, campeonato de futbolín. Los viernes, Liga Gallega de Dardos. Infórmate en Cafetería Cherokee, Torneiros, Porriño. Y los miércoles, cañas a €1. A ver, temos connosco o goleador de, bueno, un dos goleadores, porque gaña un 2 aquí o Tebra. Antes de nada, menuda afición a que os arrastra con vos, ¿no? La verdad que sí, tanto fuera de casa como en casa es impresionante, pero luego fuera tener así 70, 80, casi 100 personas todos los partidos es impresionante, entonces es todo por ellos. Nosotros nos dejamos la piel cada partido por ellos, aparte somos un grupo de amigos todos que nos llevamos bien de toda la vida y da gusto, la verdad da gusto. Tuvimos unos malos resultados, ahora llevamos 2 victorias seguidas. Iso dicía eu, porque estades tan abaixo, porque estades no coste de... Bueno, de 6, pero bueno, empezarades a subir para arriba. Sí, esperamos, ahora esta esperamos. victoria os va a dar moral, ¿no? Nos va a dar moral, ahora jugamos contra el Cañiza, que lo tenemos por debajo y en casa, y son partidos que tenemos que ganar y a seguir. Luego puches un pouco brusco partido, ¿no? No nos gusta Sí, ver la esas verdad que imaxes, sí, ¿no? que algún día se puso calientito de carajo el partido, pero bueno, son situaciones de fútbol y hay que asumir todo, hay un día dan, otro día das y hay que aguantarlas. Veña, noraboa. Venga, gracias, chao. Puedes buscar donde quieras, pero nadie te lo va a dar tan económico. Lorrevendo.com, segunda mano. Muebles, ordenadores, ropa, coches, lo que te imaginas y mucho más. Avenida Galicia Porriño, lorrevendo.com. Lo vendemos todo. Estaba dicindo a teu compañeiro, outros 2 goleadores, menuda afición a que tedes con vos, ¿no? Sí, a verdad que un gusto, todos los domingos veñen a arroparnos, da igual donde vayamos, da igual sair de Tebra, da igual, eles sempre están aí, a verdad que é un poquinho máis fácil gañar os partidos cun apoio como que temos. Xa nos contaron, nos cando pasamos na fase do ascenso contra o Gaselas B, ¿no? A reventar ese campo de fútbol. Sí, non só nos partidos importantes, que un pode pensar que é máis fácil que a afición vaya, non? Sino en cada partido, ainda cando o equipo as cousas non saían de todo ben, eles estaban sempre aí e a verdad que de agradecer son un máis, notase todo os 90 minutos, notanse que están con nós e a verdad que é de agradecer. Foi clave marcar tan pronto o gol o Tebra. Sí, a verdad que son un equipo veterano, un equipo difícil, atopámonos cun gol de estrategia nos primeiros momentos do partido. A partir de aí foi un poquinho máis fácil porque eles tiñan que virse un pouco máis arriba e nós dende atrás podemos aproveitar as contras coa xente rápida que temos e a verdad que sí, a verdad que un poquinho que foi importante. Veña, noraboa por este marcador aquí un 2 nas Reloas. Moitas grazas. Son bonitos, ¿verdad? ¿Te gustaría calzarlos? Pues lo tienes muy fácil y muy cerca, estés donde estés. Estamos en Porriño, somos Velvet. En las mercagalerías Ramón González nos encontrarás. Si quieres calzar bien, a gusto, ven a Porriño. Velvet, moda y complementos para señora, para ti mujer. Nos vemos en Porriño, nos calzamos en Velvet. O campo está moi ben, dá gusto xogar nel. Estamos esperando a que o señor alcalde nos poña as luces porque isto xa pasa a ser un cachondeo, nin podemos entrenar ni nada, vamos pa un puto patatal a entrenar, que aquilo é tercermundista. E nada, hoxe o partido, pois saliu un partido malo, non se xogou ben, só apretamos ao final apretamos, estuvemos achuchandos. Dedicáronse máis para o meu punto de vista a estar tirados polo chan e perder tempo que outra cousa, pero bueno, son un pouco brusco o partido, por qué? Son tácticas deles, e se enseñan a tirar to chan en vez de xogar ao fútbol, pois tirarás to chan. Un punto de vista meu, mellor a eles escutar isto non lle gusta. Demasiado pronto o gol deles, ¿no? Collemos aí casi en frío. No, a ver, demasiado pronto, pero teis moito partido por diante para remontalo. O que pasa que non estuvemos, o equipo hoxe, pois, non xogou 100%. Nada máis, hai partidos bons e partidos malos, e hoxe
non foi un dos mellores. Pensabas que ainda podíais como mínimo empatar aí cando Sí. tuveste 5 minutos casi por diante. Sí, ahora aquí ao final eu tiña a fe de polo menos empatar. Se acaba el verano, pero estamos abiertos todo el año. Adega de Montero, ahora con amplia terraza. Y los domingos pulpo, cafés, copas, tapas. Amigos, en Adega de Montero, Vinoteca, Zorriño. Para rematar, temos o míster do Tebra, ¿no? Recién ascendido. Todo falar teñe que calabar a afición que traedes con vos. É increíble, na segunda regional, cantidad de aficionados con tambores. Bueno, este parece un equipo de Escocia. Pois sí, a verdade é que moito, ¿no? so merecen porque son unha xente que nos está apoiando continuamente desde que empezou a temporada e iso que os resultados non acompañaban, pero bueno, parece que agora a cousa vai empezando a cambiar de situación, non? A xente o merece porque incluso no noso campo aquilo é increíble, o sea, temos 400 e pico socios, é unha pasada por un equipo de regional, de segunda regional e que acaba de ascender, evidentemente. Como estás tan abaixo? Pois empezaredes a subirlo arriba, me dixeron que os 3 puntos estes son importantísimos. Pero decimos sexto posto, ¿no? Un Tebra, ¿no? Que andaba por aí abaixo, pero xe, menudo partido vos marcastes aquí nas Reloas. Home, sí, a verdade é que a veces a clasificación e os resultados son bastante engañosos. De feito, ganamos en Pardellas, o sea, que para mí sí, porque estive aquí in situ vendo partido e... Sí, a verdade é que, de feito, se leváramos marcado a mitad das ocasións que levamos creado, pois podíamos estar falando de estar entre os 10 primeiros, pero non entran e cando o fútbol é así, cando non queren entrar, que llevamos a facer, é o que hai. Bueno, logo puxes un pouco brusco o partido. A segunda regional non é o primeiro partido xa que miro eu. Que pasou co colexiado que mandou xa... Non, así, o do Bodiño tamén, os dous adestradores, tarxeta vermella directa. Pois sencillamente quero saber o que pon na ata, porque o único que lle dixen é que estaba un xogador con golpe na cabeza no chan e que parar o xogo, nada máis, o sea, que foron as únicas palabras que lle dixen. E expulsou, o sea, que non sei. E de feito, despois o xogo puxose brusco, porque el non supo mellor cortar a tempo certas circunstancias, o sea... Veña, ata o próximo partido. Moitas gracias.